O desenvolvemento da industria do coiro no século XVIII en Santiago de Compostela afincouse na ribeira do río Sarela, dende o Romaño a Vidán. A industrialización a partir da segunda metade do século XX significou a aparición de empresas do coiro, deixando atrás a produción nas casas. Tamén se construíron lavadoiros, fontes, pontes e muíños. Os curtidoiros sitúanse ao longo do río. Atopábanse na ribeira para realizar as labores previas ao curtido de peles, a vez que permitía a evacuación dos residuos. Lonxe de verse como un lugar asociado ao traballo duro, percibíase como un lugar de relacións sociais e veciñanza. Actualmente estes espazos naturais unen os campos de labor a través de muíños, os cales foron restaurados para ser vivendas. Os muíños situábanse nas zonas de pendente, onde se acumulaba máis auga grazas á aportación dos regatos ou regos. Estes necesitaban a enerxía da auga para a moenda de cereais. Ao longo do río hai canles e presas que desviaban a auga cara a estes muíños acompañado de pontes que comunican vertentes. A isto hai que sumarlle as fontes, situadas en localizacións estratéxicas que se nutren de manantiais ou acuíferos e chegan para aportar auga aos lavadoiros. En todo o traxecto tamén podemos gozar de fauna como troitas, lucios, anguías, libélulas e zapateiros. E da flora, onde destacan as carballeiras. Nun punto únese co traxecto do Camiño de Santiago. A senda do río Sarela é, polo tanto, un espazo natural de relevancia histórica e patrimonial que agocha emplazamentos idílicos para pasear na procura de tranquilidade. Adiós montes e prados, igrexas e campanas, adiós Sar e Sarela cubiertos de enramada, adiós vida alegre, moiños e ondanada.